Sí, hola. Sí, hola. Hola, hola.
Pero corremos no. ¿Quién? Pero corremos aquí. Ah, pones hacia aquí, que falta, no viene ni Sema ni Sema solo. No, por la corriente. ¿No abrimos la ventana? Peor. José Manuel lo guardo y se la devuelvo cuando venga. Estoy pensando que va a ser... Tenéis micros. Sí. Algo me comentó, no sé si sabes tú del error de la comisión. Más o menos, es verdad, no me acuerdo de preguntar, pero no está Manuel Eran ahí. 50 euros. Le volvemos a preguntar que está Manuel ahí. ¿Dónde está? Ya se me olvidó. Está Manuel, tío. Sí, ya. Buenas tardes a todos. Hoy vamos a celebrar sesión extraordinaria convocada para hoxe, día 11 de xullo de 2019, ás 20 horas, co correspondente orden do día, que é convocar a sesión extraordinaria do Pleno desta Corporación para o próximo día 11 de xullo de 2019, ás 20 horas, no Salón de Pleno do Concello. Para ese efecto, fíxase o seguinte orden do día. O primeiro punto é a aprobación da acta da sesión anterior, lectura e aprobación se procede da acta da sesión anterior, especial e constitutiva, celebrada o día 15 de xuño de 2019, que, como todos sabemos, é o día en que se constituiu a nova corporación desta legislatura 2019-2023. Entón, se lle pasou copia da acta a todos os concelleiros. Se tedes algo que
comentar. Bueno, por parte desta alcaldía queríamos facer mención a unha errata que se produxo no acto de arqueo. Cando se fixo o acto de arqueo hai unha diferencia pequena de 30 euros con respecto aos datos dos saldos bancarios. Iso vai se correxir, se vos parece ben, correxímoslo na sesión de hoxe. Se vedes hai 2.323, 350,79 e, sin embargo, logo no saldo eran 2.323, 320,79. Entón, para que cuadren os números, pois vai se correxir isto na acta con unha adenda de modificación na acta da sesión de hoxe. Bueno, votamos a aprobación da acta. Votos a favor? Por lo tanto, queda aprobada a acta da sesión anterior. Proposicións da alcaldía. Vamos ao punto número 2. A proposta para a aprobación se procede da periodicidade das sesións ordinarias do Pleno da Corporación. A señora secretaria vai ler a proposta. Apagáis los micros. Vamos a ver. Tras a constitución da Corporación Municipal que tivo lugar na sesión plenaria do día 15 de xuño de 2019, con motivo das elecciones locais que tiveron lugar o 26 de maio, procede, entre outros, determinar o réximen das sesións ordinarias do Pleno Municipal. Logo de ver os artigos 38 e 78 do Real Decreto 2568/1986 do 28 de novembro, polo que se aproba o Regulamento de Organización, Funcionamento e Réximen Xurídico das Entidades Locais, o artigo 46, apartado segundo da Lei 7/1985 do 2 de abril, reguladora de bases do réxime local, o artigo 47, apartado primeiro do Real Decreto Legislativo 781/1986 do 18 de abril, polo que se aproba o texto refundido das disposiciones legales vixentes en materia de réxime local, e o artigo 212, apartado segundo A da Lei 5/1997 do 22 de xullo da Administración Local de Galicia. Pola presente propoño ao Pleno Municipal que proceda a aprobación do seguinte acordo. Primeiro, as sesiones plenarias ordinarias tendrán unha periodicidade bimensual, celebrando as sesiones o terceiro xoves de cada mes par, agás en agosto, que se trasladará ao segundo xoves de setembro. No caso de que a debatida data coincida con día festivo, celebrarase sesión ordinaria o día hábil anterior á data correspondiente á mesma hora. As datas e horarios detállanse de seguido. Meses: febreiro, abril, outubro e decembro, terceiro xoves de mes ás 7 horas. E xuño, terceiro xoves do mes. Setembro, segundo xoves do mes ás 8 horas. De todos os grupos municipales e por razóns debidamente justificadas para alterar o horario establecido no punto primeiro do presente acordo. Ana. Ben, entón, se vos parece, alguén portavoz, Emma, queres comentar algo? Non quero comentar nada, é unha cousa. A ver, que era unha cousa que xa tiñamos plantexado de facer os plenos pola tarde, entonces agora vamos a establecer así. Eles non tenes nada que decir. Pois vamos, votos a favor? No, os votos pido o seu. Vale, que os pides tú. Bueno, entonces votamos por unanimidade. Veña. Punto número 3, proposición da alcaldía. Proposta para aprobación se procede de creación das comisións informativas permanentes ordinarias, Comisión Especial de Contas e fixación da súa composición. Secretaria. ¿Queredes que lea los antecedentes o voy directamente a la parte Directamente, dispositiva? si Porque parece como bien. es O acuerdo. reiterar los Sí. artículos y que las elecciones va a quedar un poco Ana, me parece chévere. más dinámico. Entonces, vamos a crear dos comisiones informativas como veníamos teniendo hasta ahora, que sería la Comisión Informativa de Asuntos Xerais, que tiene como función o estudio, informe o consulta dos asuntos que hayan de ser sometidos ao Pleno a Xunta de Gobierno local cando esta actúe con competencias delegadas do Pleno, hagas que cando haxa de adoptarse acuerdos declarados urxentes. E a composición será como hasta ahora de todos os membros da corporación. Na Comisión Informativa de Contas e Facendas, que tendrá como función o estudio e informe de todas as contas que deba aprobar o Pleno da Corporación, e ademais actuará como Comisión Informativa Permanente para os asuntos relativos á economía e facenda do Concello.
e a composición será o presidente, como vamos a guardar el principio de proporcionalidad e sin voto ponderado, será o presidente ou alcalde presidente, suplente será doña María Catalina Morado Fariña, como vogais tenemos a don Agustín Sanzorcajo, como suplente a doña Emma González Álvarez, doña Marina Varela Laje será titular e suplente don José Manuel Pantín Morado, don Santiago Gómez Beade será titular e como suplente doña Yolanda Bello Pérez. Logo tendríamos titular María Elena Laje Suárez e como suplente Yolanda Bello Pérez, porque no teníamos esto, y ahora tenéis que proponer vosotros 2 titulares y 2 sustitutos, si os parece bien. Como titular vamos a proponer a José Agustín Andrés e como suplente a Josefina Romeu. Son 2 y 2. Son 2 e 2. Sí. Pois como titular ponemos a Jesús Veiga e como suplente a min mesma, Ana Picos. Vale, gracias. Bueno, algo máis, Ana? Emma? Portavoz? Bueno, entonces votamos. Votos a favor? Pasamos ao punto 4, que é proposta para a aprobación se procede da delegación de competencias do Pleno na Xunta de Goberno Local. Bueno, as competencias que se propone delegar na Xunta de Goberno Local no Pleno serían as seguintes: o exercicio de acciones judiciales e administrativas e a defensa da corporación en materias de competencia plenaria, a declaración de lesividade dos actos do Concello, as competencias como órgano de contratación respecto dos contratos de obras de subministración de servicios e os contratos administrativos especiais cando o seu valor estimado supera o 10% dos recursos ordinarios do orzamento ou a cuantía de 6 millóns de euros, incluídos os de carácter plurianual cando a súa duración sexa superior a 4 anos, eventuais prórrogas incluídas cando un importe acumulado de todas as anualidades supera a porcentaxe indicada referido aos recursos ordinarios do orzamento do primeiro exercicio ou a cuantía sinalada. A aprobación dos proxectos de obras e servicios cando sea competente para a súa contratación ou concesión e cando ainda non estean previstos nos orzamentos. A celebración de contratos privados, así como a adxudicación de concesión sobre bens do Concello, a adquisición de bens inmuebles e derechos suxeitos á legislación patrimonial cando o presupuesto base de licitación nos términos definidos no artigo 100, apartado primeiro da Lei 9/2017 de 8 de novembro supera o 10% dos recursos ordinarios do orzamento ou importe dos 3 millóns de euros. As delegaciones que se acordaron nos apartados anteriores suscitaresen ao réxime xurídico seguinte. Os actos que o órgano delegado dite no exercicio das atribuciones que se lle delegaron entenderánse dictados por órgano delegante correspondiendo a este en consecuencia a resolución dos recursos de reposición que poden interpoñerse. O exercicio das facultades por delegación deberá facerse constar nos acordos que se adopten en conformidade co que dispón o artigo 9 da Lei 40/2015 do 1 de outubro de réxime xurídico do sector público. O órgano delegante conservará as facultades de recibir información detallada da xestión da competencia delegada e dos actos e disposición que emanen en virtude da delegación e debe ser informado con anterioridade á adopción de decisións de transcendencia de acordo co disposto no artigo 115 do Real Decreto 2568/1986 do 28 de novembro. O Concello Pleno poderá revogar en cualquier momento as delegaciones que se efectúen siguiendo as mesmas forzalidades aplicadas para outorgarlas. O Concello Pleno poderá abogar en cualquier momento o coñecimento dun asunto determinado de acordo co dispón o artigo 10 da Lei 40/2015 do 1 de outubro. Este acordo adquire efectos dende o día seguinte a súa adopción e será publicado no Boletín Oficial da Provincia da Coruña en cumprimento do que dispón o artigo 44 do Real Decreto 2568/1986 de 28 de noviembre. Ana, querías comentar algo? Emma? En todas se leu. Vais a votar a favor. Pois non teño nada que decir. Vale. Entón votamos. Votos a favor da proposta? Unanimidade. Quinto punto. Proposta para a aprobación se procede do réxime económico da Corporación Municipal. Cargos electos que se van a desempeñar en réxime de dedicación exclusiva, así como das súas retribucións. Bueno, o que se propón ao Pleno Municipal é a creación de 2 postos
En régimen de dedicación exclusiva, que sería o posto de concelleiro, concellera, delegado, delegada de área de educación, cultura, comunicación, participación ciudadana, transparencia e igualdade. Esto se me va, se oye igual, sin micro. No. É que usa... Si no, chillo. Concelleiro, concelleira, delegado, delegada de área de servicios sociais, benestar, emprego, turismo, deporte, promoción económica e tecido asociativo. Fijar como retribuciones brutas anual para os seguintes cargos: para o concelleiro delegado da área de educación, cultura, comunicación, participación ciudadana, transparencia e igualdade, a cantidad de 23.500 euros, cantidad que será aboada mensualmente coas nóminas municipales, pagadoira en 14 mensualidades. Dúas extraordinarias. Bueno, serían 23.500 euros que se van a pagar en 12 pagas ordinarias y 2 extraordinarias que coincidirían con las pagas extras, ¿vale? Y que van a experimentar as mesmas variaciones legales que las previstas para las retribuciones de los funcionarios nas sucesivas leis anuales de orzamentos. E logo tendríamos o concelleiro, concellera, delegado, delegada de área de servicios sociales, benestar, emprego e turismo, deporte, promoción económica e tecido asociativo, e a cantidade sería de 23.500 euros, cantidad que igualmente será abonada pues, en 12 pagas ordinarias y 2 extraordinarias, y que va a experimentar as mesmas variaciones legales que para las previstas para las retribuciones de los funcionarios. Solicitar a la Tesorería Xeral da Seguridade Social a alta das concelleiras, delegados ou delegadas, asumindo o Concello as obrigas que as normas de réximen xeral da Seguridade Social impoñen ás empresas en relación cos traballadores ou servicio, asumindo a corporación o pago da cota empresarial correspondiente, autorizar e disponer el cargo con cargo a las explicaciones orzamentarias correspondientes e publicar íntegramente no Boletín Oficial de la Provincia e no tablero de anuncios da Corporación e no portal de transparencia o presente acuerdo plenario para os efectos previstos no artigo 75.5 de la Lei 7/85 reguladora de las bases de régimen local. Bien. Ana, ¿querías comentar algo? Buenas tardes a todos. Dos dedicaciones exclusivas de 23.500 euros suponen dos nóminas de 1.678,57 euros al mes, más su correspondiente seguridad social. Además, en el punto siguiente, se van a tratar tres dedicaciones parciales de 39.480 euros, que suponen tres nóminas de 1.258,92, 1.007,14 euros y 553,92 euros al mes, más su correspondiente seguridad social. De modo que el gasto total en dedicaciones asciende a 86.480 euros, lo cual supone un incremento de 19.266 euros respecto a la anterior legislatura. El Grupo Municipal Popular defiende que todo aquel que realiza un trabajo ha de recibir una remuneración por el mismo. Sin embargo, les recordamos que ustedes han criticado hasta la saciedad las dedicaciones del anterior Gobierno municipal. No solo eso, sino que incluso exigían que se renunciase a dichas dedicaciones, dado que, según sus propias palabras, el ayuntamiento estaba totalmente arruinado. Hoy, la situación económica del concello es la misma, no ha cambiado. Pero ustedes incrementan un gasto, criticado hasta hace bien poco, en 19.266 euros. Lo coherente sería, sin embargo, que no se asignasen tales dedicaciones. Lo coherente sería rebajar el gasto y, por ello, el Grupo Popular votará en contra. Sí, Emma, ¿querías comentar algo? Penso que mellor en tema de números que o explique Manolo, porque esas cifras que dá a portavoz non son correctas, pero é mellor que o explique Manolo para que o entendamos todos. Bueno, é fácil de explicar. Se me permites, eu creo que falta un dato clave a hora de facer a comparativa, non? Decías que o goberno anterior anualmente costaba, polos datos que diche, 19.000 euros menos que o que vai costar este goberno anualmente. Bueno, eu creo que iso hai que matizalo e aclaralo. En primeiro lugar, decirche que o alcalde anterior, da anterior legislatura, tiña unha nómina no último ano, o sea, o coste anual era de 39.793,18 euros. O teniente alcalde da anterior legislatura, anualmente, o ano anterior, cobraba 30.834,58. Como se pode ver, son cantidades moi superiores a 23.500 que é o sueldo máximo que vai cobrar calquer concelleiro que teña dedicación exclusiva. Hai dúas concelleiras que van ter dedicación exclusiva nesta legislatura e que van cobrar 23.500, como acabamos de decir, leo a secretaria. Pero non podemos obviar que falta un dato clave, que son os 16.167,76 que cobraba o cargo de libre disposición que o grupo de goberno anterior designou para un asesor. Ese é un coste que hai que engadir. Digo eu que eso estará tamén
na nómina do Concello e costaba ao Concello. Por lo tanto, sumando esas tres cuantías, o coste total eran 86.795,52 euros. Sumando as cuantías do que vai cobrar, xa digo, as dúas dedicacións exclusivas que se aproban para esta legislatura en dúas persoas, en dúas concellerías, son 23.500 por 2, 17.625, 14.100, que é unha dedicación parcial dun 60% do seu horario, os 17.625 era unha dedicación parcial do 75%, e 7.755, que é unha dedicación parcial do 33%. Por lo tanto, sumando todas estas cuantías, sale un importe total de 86.480 euros, que, como podemos ver, 86.480 é lixeiramente inferior a 86.795,52. Por lo tanto, eu creo que en esa comparativa, xa digo, hai... perdón? Logo, con respecto ao coste total a estas cuantías, hai que engadir, pero tanto a unhas da legislatura anterior como as da legislatura actual, o coste da Seguridade Social, que ven sendo o mismo. 33%, 34%, 32%, eso vai en función da cotización de cada unha dos contratos. Por lo tanto, xa digo, o custo anualmente vai ser menor que o da anterior legislatura e vamos a ter 5 persoas, máis algunha máis, que vai a traballar no Concello e que vai dedicar o seu tempo ao Concello, cando antes había 3 persoas que eran a que estaban dedicando o seu tempo. Eu creo que comparativamente é máis beneficioso para o pobo de Miño. Creo que o salario xa se asemella máis ao salario medio que hai na rúa. Non é un salario tan elevado como os que decía antes, de 39.793 e 30.854. Les recuerdo que ustedes no solo votaron en contra del gasto del señor asesor, sino que incluso llevaron a ese asesor al juzgado al tiempo que alegaban que se gastaba un dinero que podría ir a parar a las arcas municipales. Entonces, ¿en qué quedamos? Porque ustedes van a gastar ese dinero. Y lo coherente sería dedicar ese dinero a otras necesidades del Concello. Por otra parte, usted dice que en la anterior legislatura había 3 personas con sueldo y se olvida de que había otras 3 que estábamos sin él y estábamos aquí toda la mañana trabajando. Vou contestar eu, se me permite o señor alcalde. Sí. Y el asesor estuvo solamente un año. Vamos a ver, o tema do asesor é certo que nos o recorrimos no xudgado do contencioso porque considerábamos que era un gasto inútil. E máis, a fecha de hoxe, ainda non sabemos a que se dedicaba o asesor porque unha das causas do recurso é que non se especificaban as funcións, poñese para todo aquilo que se precise. Non sabíamos para que era o que se precisaba e desde logo tampouco foi visibilizado o seu traballo. Respecto das outras 2 persoas, que era o alcalde, o teniente alcalde, tiñan sueldos moi elevados. Eso penso que nadie discuta ahora mismo. Estes sueldos son corrientes e son sueldos da calle. Pero póñense para traballar. Entón, eu sí que estou de acordo con vostedes en que, se efectivamente nós non traballamos, que nos reclamen o mismo como nos fixemos, porque nos consideramos que aquí nos estaba traballando. Por eso pedíamos que retiraran os soldos, que dispuxeran deles en favor dos veciños. Si nós, dentro de un tempo, porque evidentemente nós non tivemos axuda ninguna, estamos como que en día aterrizando, pero non nos importa, porque nos faltan ganas. Se a nosos veciños nos din que non estamos traballando, nós somos os primeiros en renunciar, porque nós non vimos aquí para crear ningún tipo de prebenda, nos vimos aquí para servir aos veciños que nos votaron. Cousa que non pasou na anterior legislatura, que se puxo de alcalde a un señor que o votaron 200 veciños. Ese é o fallo, neste caso, que cometeu o Partido Popular, entendemos que foi así. E, por lo tanto, nós, dado o listón que nos puxeron, vimos aquí a traballar, nese caso non temos nada máis que decir. É certo que é unha opinión que vamos a respetar, e eu penso que está todo dito, é aclarado. Non sei se o alcalde quere matizar algo. Bueno, eu simplemente recordar que o salario medio, con esas cifras que antes citamos, era de 28.931,84 na legislatura anterior, e o salario medio desta legislatura anualmente vai ser de 17.000. Eu creo que hai unha diferencia considerable a ese respecto, non? Entonces, sí.
¿Puedo intervenir? Sí, sí, sí. Bueno, yo me doy por aludido por lo que acaba de decir Emma, porque decías que solamente trabajaban 2 personas. Yo salía a la calle todos los días a las 8 de la mañana y me retiraba a las 3 de la tarde. Eso en invierno, en otoño, en primavera. Pero en verano me retiraba a las 9 de la noche, como poco, como muy pronto. Entonces, bueno, pues... y no tenía nada, o sea, no cobraba nada más que lo que cobrabais vosotros por asistir a los plenos y a las comisiones. Dedicaba, no el día, dedicaba mucho más que el día. O sea, ya te digo, me doy por aludido. Non me refería a hora de traballar, a hora de realmente facer a actividade, non me refería a eso, referíame a hora de cobrar un salario cunha nómina, todo eso. Evidentemente sí que é certo que te víamos por a calle, eu eso non me discuto. É certo que en outras parcelas sí nos gustaría saber que era o que estaba facendo, pero non pasa nada. Pero eso é certo, non me refería a eso e non quero facer unha mala alusión, eso foi unha mala expresión miña, referíame que había 2 personas traballando, me refería con unha nómina elevada, nada máis. Una cosa es pasear, sí, me veíais por la calle, una cosa es pasear, como se puede ver a otros, yo que sé, otros vecinos del pueblo, ¿no? Pero yo no estaba paseando. Estaba, ya te digo, desde las 8 de la mañana pendiente de todo lo que pasaba en el pueblo. Todo. Lo mismo abajo que arriba, en las parroquias, que en cualquier sitio. Sí. Pedirle la palabra y habláis. Pero corroboro todo lo que dijo Agustín. Lo coherente hubiese sido eliminar el gasto del asesor, que en su momento se calificó como perjudicial para Miño e incluso se recurrió judicialmente. Por otra parte, me gustaría que me respondieran cómo el gasto en sueldos en el cómputo global de la legislatura 2019-2023 puede ser inferior al anterior si el asesor solo se contrató el último año de esta legislatura pasada. ¿Ustedes solo van a cobrar un año o van a cobrar los 4? O tempo é moi relativo, non sabemos. Sí, o tempo Contamos estar aquí os 4 anos. Y vais a cobrar los 4 años. No sé, no. En principio, os ponéis un sueldo para cobrar los 4 años. Al final de la legislatura, ¿el gasto va a ser superior o no? Bueno, é que eu non podo, vamos a ver, eu creo que eso non se pode saber. Evidentemente o alcalde pode matizar o tema dos números, porque eu desde logo non teño eso, pero o que vaya a pasar dentro dun ano... Perdona, Emma, de la misma manera que le pediste al señor Manolo que tratara el tema de los números, que lo trate la hora, entonces. Que te eche un cabo y te diga si se puede pero vamos a saber ver, a policía da sala e a facultad de tomar a palabra e todo eso ten o alcalde, xa ten atribuída por lei, e desde logo a mí pode quitar cando queira, e con gusto lle accedo, o sea, que non teño ningún pero problema. me refiero que antes le dijiste el tema de números mejor que lo responda Manolo. Entonces, Sí, pero que eu non falei do tema de números. ¿cómo es posible que el gasto en sueldos en el cómputo global de la legislatura pueda ser inferior si el asesor solo se contrató un año? Bueno, Dentro de 4 años Sí. va a ser inferior. é que eu non sei, eu repito yo mismo, non sei o que vai pasar en 4 anos. A mellor tiña que falar con Iker Jiménez, porque eu A non lo mejor sei. cobran un año y los siguientes 3 no. Eu non sei o que vai ser. Igual que usted seguro que non sabe o que vai facer este día dentro dun ano. Non se sabe. Dentro de un año probablemente hay lo mismo que ahora. Estaré aquí discutiendo con usted. Bueno, pois iso é moi positivo. Muy positivo. Que discutir é moi sano. Bueno, Fina, querías comentar. Yo estoy totalmente de acuerdo con las palabras que... Está ya, ¿no? Que estoy totalmente de acuerdo con las palabras que dijo Agustín, que estábamos aquí todo el día trabajando y todo, y que nosotros no hemos cobrado nada. Entonces, el respeto a todo eso, decirlo públicamente, que nosotros cobramos lo mismo que cobraba cualquier concejal de vuestro grupo y todo eso. Solo cobrábamos para asistencia a plenos. Entonces, queremos dejarlo constante. Sí, eu estou de acordo co que acabades de decir, eso é verdad. Nos poida gustar máis ou menos o traballo que cada un faga, pero é verdad que vos fixestedes un traballo ou entendidedes que estabades facendo un traballo ou nos gustase máis ou menos. Eso, desde logo, eu creo, Emma me matizará o que eu vou a decir, pero eu creo que Emma non quería decir eso. Eu creo que ela se refería ás persoas que cobraban os sueldos. Desde logo, creo que non hai ninguna intención por parte de Emma e desde logo por parte deste goberno en menospreciar para nada o traballo que fixestes.
É verdad que algunhas decisións que adoptastedes as discutimos aquí e son notorias, saliron na prensa, se discutiron nos plenos, estaban nas actas e tal. Nós non estábamos de acordo con medidas que vos adoptabades, pero é normal, igual que vos non vades estar de acordo con medidas que adoptemos nós, é normal. Pero con isto quero dicir que non para nada se menosprecia o traballo e a dedicación que fixestedes. Eu creo que vos traballastedes desde o vosso punto de vista, entendendo que facíades o mellor para o povo, e iso hai que reconocerlo. Non solamente a vos, sino incluso outras persoas da corporación anterior que non están aquí presentes, que eu creo que todos entendistedes que o mellor que se facía era o que estabades facendo, e, bueno, pois, eso para nada hai que menospreciar esa dedicación. Eu creo que era con respecto aos salarios ao que se refería Emma. Eu creo que o debate aquí aos salarios non ten por que discutirse para nada a dedicación que calquera de vos ou calquera de nós fixo. No caso anterior, vos dedicabades vos labores de goberno e nós estábamos en labores de oposición. En este caso, é ao contrario, nós estamos en labores de goberno, vos en labores de oposición. Entendemos que o traballo que vai facer a oposición é un traballo necesario como o que facía antes a oposición, e o traballo do goberno é un traballo que tamén é necesario. Eu creo que estamos nun sistema democrático onde todo o mundo temos que cumplir ca nosa función, a oposición como oposición, o goberno como goberno, e creo auguro que seguramente en moitas cousas vamos a votar por unanimidade. Hoxe tuvemos xa varias propostas por unanimidade e creo que vamos a votar moitísimas máis, porque creo que todos somos conscientes de que Miño está nunha situación tan delicada que necesitamos do esforzo, do traballo e do apoio de todos, non só da corporación, sino tamén dos veciños. E, bueno, eu con eso, se vos sentíades ofendidos ou tal, eu pido disculpas en nome do goberno, que non para nada queríamos, ou se quere decir eso, e creo que foi malentendidas as palabras de vale? Sí. Moitas gracias, porque xa falamos todos. E moitas gracias porque é importante o debate. O que sí é claro é que, vamos a ver, están aí os números. As dedicacións exclusivas parciales son superiores ás que había aquí. Así de claro, están aí os números e podelo ver que son superiores. E máis, como aquí dixeron os meus compañeiros, había solamente dúas dedicacións exclusivas e traballábamos 5 ou 6 persoas. Eu creo que é un tema que debía estar fora do debate político. Debía estar fora do debate político, porque todo o mundo que traballa por o pueblo en calquer actividade debe cobrar. E debía estar fora do debate político, pero que nunca estuvo. Nunca estuvo. O sea, ver, eu recibí na miña casa varios pasquís vosos criticando os sueldos. Así de claro, criticando os sueldos. Eu criticando a miña familia. Vale, pero vamos a ver. Entonces, oye, os sueldos son os que son, e son superiores aos anteriores. Que había unha persona de confianza? Si, estuvo un ano. Esa cifra, que además pedistes vos que quedara para outras necesidades. Ahora, esa cantidad gástase. Así de claro, non hai outra. Moitas gracias, Manolo. Bueno, eu para rematar quero suscribir as palabras que dixo o alcalde. Cando me refería que traballaban 2 e nos 5, nos traballamos 9, e ustedes traballaban os que estaban no goberno, efectivamente, os que tiñan dedicación exclusiva e máis os que cobraban tan só asistencia. Referíame a iso, por suposto, para nada que denigrar a labor de ninguén. Cando decía, nos somos 5 e cobramos o mismo que 2, pero nos aquí somos 9 concelleiros que temos competencias que tamén van traballar, e moito. Entonces, eu que lle digo, se dentro dun ano os veciños non ven e non visibilizan o noso traballo, nós non visibilizábamos o que estaba facendo o goberno anterior, non se visibilizaba, salvo excepcións, que sí que é certo que Agustín se veía por aí, ou a Pino, ou que fora, en temas puntuais, pero non se visibilizaba o traballo en xeral. Se agora non se visibiliza, evidentemente, aquí, desde logo, con estes sueldos non estamos para cobrar, ni estamos para resolver a nosa vida, que xa ben resolta, de antes. Estamos para servir aos veciños que nos votaron. Ese é o noso compromiso e é o que queremos cumplir. E nesa línea vamos seguir. E vamos a atender a todos e cada un dos veciños. E vamos a intentar resolverlles os seus problemas, non crear problemas. Porque aquí levamos moitos anos neste concello que o que temos é políticos que en vez de resolver problemas, créanos. Eso non é así. Bueno, eu simplemente quería vos recordar, non, que eu teño aquí a acta do día
5 de febreiro de 2016, que foi cando se formalizou o pacto de goberno da legislatura anterior, e cando vos facíades unha proposta, como goberno, naquele momento facíades unha proposta de salarios, que antes citei, esos salarios para a alcaldía e para a tenente alcaldía. Eu teño aquí, vou no ler, literal, pídolle ao señor Veiga, pídelle que non interrompa, que despois de nada, e que el vai propoñer esta enmenda a este punto e que os salarios se acomoden aos salarios que había na anterior legislatura. Non sei se os recordades. Nos pedíamos que foran de 22.500 ou 23.000 ao sumo, porque era o salario, lóxicamente actualizado co IPC, era o salario que viña cobrando o alcalde en anos anteriores. Entendíamos que ese debía de ser o máximo salario. Nos, ante esa petición que fixemos naquele momento, pois agora respetamos ese salario máximo, que son os 23.500, que era o que vos pedíamos nós a vos. E vos dixemos que fixerades esta enmienda, que aceptarades esta enmienda, porque se vos aceptabades esa enmienda, nos hubiéramos votado a favor. Eso está aquí escrito. Tedes a acta e a acta do pleno do día 5 de febreiro do 2016. Nos estábamos en contra, non de que cobrarades, que evidentemente nos entendíamos que se debería de cobrar. Estou de acordo co que dixo Ana, que a retribución e o traballo público, pois, home, tamén ten que ter unha compensación. Nadie vive do aire, aquí se fai, a verdade que hai moito traballo que facer. Bueno, pois nos entendíamos que o salario axeitado eran 23.500, que era o que tiña, o que cobraba Jesús cando estuvo de alcalde e o que cobraba o anterior alcalde, sin actualización de IPC. Cada ano se vai actualizando co IPC e nos propoñemos ese salario. Si vos houberades aceptado esa proposta, ese salario, pois nos houberamos votado. Eso está aquí e o podedes revisar na acta dese día. Por lo tanto, nos cumplimos con esa proposta, que é poñer un tope máximo salarial, que son os 23.500. Bueno. En el pleno de septiembre de 2017, usted afirma: deberíamos ser los ediles los primeros en dar ejemplo y reducir nuestros cobros del concello. Nos ratificamos en lo mismo. Dentro de 4 años, ¿el gasto va a ser superior o inferior al anterior? No se oye. Mira, dentro de 4 anos faceremos as contas. Vale. Faceremos as contas e os veciños de Miño volverán a ter a palabra e volverán a xulgar o traballo de todos nós. Entonces le responderé como le dijo el comendador a don Juan: cuán largo me lo fiáis, pero dentro de 4 años me lo explicará. Mira, os veciños tomaron a palabra fai poucos días, dentro de 4 anos volverán a tomar a palabra, e eles xulgarán. Nós teremos que cumplir ca nosa función de goberno, vos ca vosa función de oposición, espero que sea unha función colaborativa en ambos sentidos, e ese é o que logo pasaremos o examen outra vez de novo. Eu creo que este punto está máis que debatido, e se vos parece pasamos a votar. Pero a la pregunta sin responder. Muchas gracias. Votamos a favor, ou votos a favor, por favor. Votos en contra. Non hai abstencións. Pasamos ao punto seguinte. Bueno, esta proposta foi aprobada por maioría, como é obvio. Pasamos ao punto seguinte, que a proposta para aprobación se procede do réxime económico da Corporación Municipal, cargos electos que se van a desempeñar en réxime de dedicación parcial, así como das súas retribucións. Eu creo que xa se falou deste tema, pero a señora secretaria vai ler a proposta. Serían 3 dedicaciones parciais: el recoñecimiento de desempeño con dedicación parcial do cargo de concelleiro, concelleira, delegado, delegada da área de atención ao cidadá, urbanismo, réximen interno e personal, con unha dedicación do 75% do horario; recoñecimiento de desempeño con dedicación parcial do cargo de concelleiro, concelleira, delegado, delegada do Servicio de Turismo, Deporte, Promoción Económica e Tecido Asociativo, con unha dedicación do 60% do horario; recoñecimiento de desempeño con dedicación parcial do cargo de concelleiro, concelleira, delegado do Servicio de Medio Ambiente, Zonas Verdes, Praias e Servicios Xerais, con unha dedicación do 33% do horario. As retribuciones correspondientes á dedicación parcial do concelleiro, delegado ou delegada del área de atención ao cidadá, urbanismo, réxime interno personal,
serán de 17.625, van a ser 12 pagas ordinarias y 2 extraordinarias y van a incrementarse con los incrementos legales que prevean las leyes anuales de orzamentos. El concelleiro, concellera, delegado do Servicio de Turismo, Deporte, Promoción Económica y Tejido Asociativo, la dedicación sería del 60%, las retribuciones serían de 14.100, igual que en el resto, 12 pagas ordinarias, 2 extraordinarias, incremento de las leyes de los presupuestos generales anuales. Y la tercera dedicación sería para el concelleiro, concellera, delegado, Servicio de Medio Ambiente, Zonas Verdes, Playas y Servicios Xerales. La retribución sería de 7.755, igual que el resto, 12 ordinarias, 2 extraordinarias y los incrementos de las leyes anuales de orzamento. Solicitar a Tesorería Xeneral alta 2 das señores, señoras, concelleiros e concelleiras, asumiendo o Concello as obrigas que as normas de réximen SEA de Seguridade Social impoñen ás empresas en relación con os traballadores ao seu servicio, asumindo a corporación o pago da cota empresarial correspondiente, autorizar e dispoñer el gasto con cargo ás aplicaciones orzamentarias correspondientes y publicar íntegramente el acuerdo en el boletín oficial de la provincia, en el tabuleiro de anuncios da corporación e no portal de transparencia. Algo que aportar a maiores? Entendemos que estas 3 dedicaciones parciales son un gasto innecesario y además 2 de ellas correspondientes a los concejales con delegación especial en los servicios de turismo, deporte, promoción económica y tejido asociativo y medio ambiente, zonas verdes, playas y servicios generales se solapan con las funciones y tareas de los jefes del área y no incluyen la facultad de resolver mediante actos administrativos que afecten a terceros. Nosotros estaríamos de acuerdo con una reestructuración de las dedicaciones, por la cual el señor alcalde que se asigne una dedicación exclusiva y que vengan al ayuntamiento. ¿Qué fue lo último que dijiste? Perdona, que no. Que estaríamos de acuerdo con una reestructuración de las dedicaciones, Sí. por la cual el señor alcalde se asigne una dedicación exclusiva y que venga al ayuntamiento. Bien. Emma, non sei se queres... Sí, vou dicir que o alcalde, eu creo que non é un ectoplasma que estamos vendo todos. O alcalde, eu vexo todos os días, digo por de verdad. É a verdad que, dende logo, non sei se, ao mellor, os da oposición ainda non o viron. Nós, desde que chegamos aquí o 17, eu vino todos os días, todos. E máis, hasta por as tardes paso, está o coche do alcalde, por o tanto... É unha facultad que el decide, el pode compatibilizalo co seu posto de traballo e non entendemos moi ben o interés nin a finalidade de que digan que non está o alcalde. Vamos poñer unha foto de cartón na entrada para que se vexa ben, porque nos entendemos que o vexo, e fala e todo, e fala. Entón, que diga el, porque esas decisións competen ya el, e dende logo, eu xa lles digo, o alcalde está aquí, os veciños... Vou a repetir o mesmo de antes. En 4 anos que nos digan se viron o alcalde ou non o viron. Pero o alcalde van a ver todos os días. E vai estar sempre que faga falta. E ademais, xa estando na oposición xa estaba. Entón, non entendemos esa inquina específica de decir que o alcalde non está. Entonces, eu xa, de feito, como xa escoitamos ese rumor, eu xa dixen a Manolo que cando chegara vamos a instalar unha megafonía no concello que poña chegou o alcalde, para que a xente sepa que está. Desde logo a xente o sabe, porque está aquí todos os días. Eu non teño máis que decir. Sí, con respecto a este comentario, a esta intervención, Que non estaba. dúas cuestións. O punto é o das desempeñar o réxime de dedicación parcial de 2 concelleiros. Decías que se solapaban as funcións. Eu creo que aí hai un error de concepto. De feito, na legislatura anterior estaba erróneamente nomeados os concelleiros e nós non dixemos nada. Non dixemos nada porque tedes que entender que hai varios artigos legales, en este caso o artigo 43.3 do ROF, do Reglamento de Organización e Funcionamento dos municipios, dos concellos, que establecen áreas xenéricas. As áreas xenéricas solamente as poden desempeñar os concelleiros que son tenientes alcalde ou forman parte da Xunta de Goberno. Os outros concelleiros que non forman parte da Xunta de Goberno, é dicir, desos 5 concelleiros que non forman parte da Xunta de Goberno, poden ter delegacións especiais, o artigo 43.4 e o artigo 43.5. Esas delegacións especiais dependen dun área, forzosamente. Por lo tanto, non se solapan. Esos concelleiros dependen dun área
esa área ten atribuídas esas funcións xenéricas, pero despois esas cuestións especiais, como é o caso de turismo, o caso de deportes, ou o caso de servicios xerais, ou de novas tecnoloxías, pois esos son funcións especiais que teñen concelleiros delegados especiais, pero dependen de áreas. De feito, un concelleiro depende da área da alcaldía, outro concelleiro depende da área de cultura, bueno, pois así sucesivamente, vale? Entón non hai solapamento, eso para aclararlo. E segundo, home, eu me alegro moito de que me queiras ver por aquí, a verdade que para min é grato, de verdade, me alegro. Bueno, se non hai ninguna intervención máis, vamos a votar este punto. Votos a favor? Votos en contra? Votos, non hai abstencións, non? Vale. Bueno, pasamos ao punto seguinte, que é o punto 7º, proposta para aprobación se procede da designación dos representantes municipais nos diferentes órganos colexiados que sexan da competencia do Pleno. Nomear representantes da Corporación Municipal nos órganos colexiados que se relacionan aos seguintes membros corporativos. No Consello Escolar do CPI Castro Basoi, titular María Catalina Morado Fariña, suplente Yolanda Bello Pérez. No Consello Escolar do CPI Bemantes, titular María Catalina Morado Fariña, suplente Yolanda Bello Pérez. No Grupo de Acción Local do Sector Pesqueiro, GAL, Corpo Altravo Norte, titular Manuel Vázquez Faraldo, suplente José Manuel Pantín Morado. Na Asociación Mariñas Betanzos, titular Manuel Vázquez Faraldo, suplente María Catalina Morado Fariña. Na Asociación de Concellos do Camiño Inglés, titular Manuel Vázquez Faraldo, suplente María Elena Laje Suárez. No Pacto dos Alcaldes para o Clima e Enerxía promovido pola Unión Europea, titular Manuel Vázquez Faraldo, suplente Emma González Álvarez. Na Asociación Seitura 21, titular Manuel Vázquez Faraldo, suplente José Manuel Pantín Morado. Na Rede de Dinamización Lingüística, titular María Catalina Morado Fariña, suplente Yolanda Bello Pérez. No Consorcio Galego de Servicios e Igualdade e Benestar, titular Yolanda Bello Pérez, Emma González Álvarez, suplente. No Fondo Galego de Cooperación e Solidaridade, titular Manuel Vázquez Faraldo, suplente Emma González Álvarez. Na Comisión de Seguimiento e Coordinación do Programa de Vivendas Baleiras, titular Emma González Álvarez, suplente Yolanda Bello Pérez. Revogar con esta data as designaciones de representantes adoptadas con anterioridade. El terceiro sería naqueles órganos nos que cumpra designar personal técnico municipal, manteránse as delegaciones efectuadas con anterioridade a esta data. Cuarto, dar traslado deste acordo a todos os órganos relacionados. E quinto, notificar o acordo a todos os representantes designados. Ana, ¿queréis comentar algo? Sí. Ya le adelanto que el Partido Popular va a votar a favor, porque entendemos que está en su potestad organizar las labores de gobierno como crean conveniente y los resultados se verán después con la función de los representantes en los diferentes órganos colegiados. Supongo y espero que pasen información al Pleno de las reuniones mantenidas en los distintos órganos y sobre esa información el Grupo Popular se manifestará en cada momento. Por tanto, como no tenemos nada a favor ni nada en contra de estas designaciones, como he adelantado, votaremos a favor. Emma, queres comentar algo? No. Vale. Bueno, pois eu estou de acordo tamén con eso, que efectivamente o que se trate nesos órganos nos que forme parte calquer concelleiro da corporación, pois que debe de dar conta ao Pleno, sea nunha sesión informativa, sea nunha sesión ordinaria do Pleno ou extraordinaria. Bueno, eso xa o formalizaremos, pero desde logo os grupos da oposición tal. Nos hubiera gustado que na anterior legislatura fora así. Solamente Ana dou conta de algúns consellos escolares aos que fuchi, pero do resto non diron conta de nada. En principio den conta de todos os consellos Bueno, escolares. pois si foi de todos, foi de todos, pero do resto dos concelleiros non houve ningunha información. No teu caso, sí. No caso do resto dos concelleiros, ningún. Polo tanto, nós vamos a intentar na medida do posible, xa digo, buscaremos a fórmula, pode ser en comisións informativas, en pleno, ou en reunións, se queredes, ao caso, para ter información puntual sobre estas reunións. Bueno, procedemos a votar. Votos a favor? Pasamos ao punto número 8, que é a proposta para a aprobación se procede da asignación económica aos grupos políticos municipais. A señora secretaria da lectura. O
primer punto sería aprobar a asignación a cada un dos grupos políticos municipais, que en principio sería o Grupo Socialista e o Grupo Popular, cunha dotación económica anual con unha cuantía que é o resultado da suma de dous conceptos. Un concepto fixo de 200 euros a cada grupo político municipal constituído e un concepto variable de 150 euros por cada concelleiro ou concelleira integrante do respectivo grupo municipal. Segundo, as asignacións recollidas no apartado anterior non poderán destinarse ao pagamento de remuneracións de personal de calquera tipo ao servicio da corporación ou adquisición de bens que poden constituir activos fixos de carácter patrimonial. Asimismo, cada grupo deberá levar unha contabilidade específica da dotación que poñerá a disposición do Pleno da Corporación cuando este órgano solicite. E terceiro, notificar o presente acordo a cada un dos grupos políticos deste Concello. Ana. Votaremos a favor, aunque nos hubiera gustado, como usted, señor alcalde, dijo en el pleno de investidura, que hubiese tenido la delicadeza de llamar a nuestro candidato para tratar este y otros temas. No lo ha hecho. ¿Va a ser esta su transparencia? Acabaste. ¿Sí? Sí. Emma. Bueno, vamos a ver, hasta eu donde alcanzo, creo que si se chamou varias veces, o sea, nese sentido. En todo caso, fixeron as asignacións conforme á legislatura anterior. É dicir, tampouco diuselle traslado da documentación, quero dicir, non sei que tipo de información precisaría. A transparencia non ten nada que ver con eso, isto chamase información. A transparencia é isto, é dar a información que é real, que é veraz, iso é a transparencia. Ademais, vostede o sabe, que é unha persona, vamos, que sabe destas cousas, que dicir, non lle estou descubrindo nada novo, entón non sei a que se refiere exactamente. Desde logo fixeron esas asignacións tendo en conta os parámetros anteriores, nada máis, das asistencias, todo eso. Transparencia non ten nada que ver con eso. Por suposto que todos os asuntos que teñan que debatirse no pleno sí que se farán, partícipes aos veciños incluso, e ademais a vostedes que lóxicamente teñen todo o dereito como concelleiros que son e forman parte da corporación. Non sei se o alcalde quere decir algunha cousa. Bueno, se quero dicir, xa o digo. Emma, unha aclaración. Eu, do que eu sepa, non recibín chamadas. Acabas de dicilo, non sei. Eu falei con Manolo dunha chamada aí, ou un WhatsApp que eu non vin cando mandaches, pero era por outra cousa, pero para estas cousas non houve chamadas, Mira, non pasa nada, pero non houve chamadas. No, eso é verdad. É verdad, a ver. Teño que dicir en boas palabras, eu cando tomei posesión da alcaldía, a quen primeiro recibín no meu despacho foi a Manolo Faral. Mira, eu non sei se era o primeiro ou non, pero por ali pasei. Me houbera gustado tamén que antes de irte do goberno que tamén me houberas chamado para expoñer algúns temas e tal. Bueno, non eras o alcalde, pero estabas de alcalde en funcións, Jesús. Bueno, pero estabas de alcalde en funcións, eu creo que tampouco houbera sobrado por lo menos a cortesía mínima de decir, mira, estos papeles quedan desta maneira ou isto queda de outra maneira. Vamos a pasar dese tema, non quero... O día da toma de posesión ofrecíme. Perdona, Jesús, a toma de posesión foi o 15, desde as eleccións que foron o 26 de maio hasta o día 15 de xuño, brillou pola súa ausencia a transparencia e a información pola vosa parte ao goberno que sabíades que iba a tomar posesión. Bueno, eu creo que iso non é o motivo do debate deste tema, se che parece, para pasar página, porque senón eu creo que nos vamos a estar en cousas que non tal. Eu é verdade que te chamei o día que fomos a izar a bandeira, eu che dixen o día anterior que tiñamos previsto izar a bandeira azul na praia de Perves e que me gustaría que estuvera toda a corporación. Ti me dixeche, bueno, pois chámame cando decidades a hora, o día e tal. Bueno, eu chamei o día que o íbamos a izar, non recibín resposta, mandeiche un WhatsApp, tampouco recibín resposta, e depois a unha tal. Con isto non estou dicindo que sea nin malo nin bon, eu quero dicir que te chamei para iso e que tal. Vale. Con respecto á formación de comisións e demais, eu sei que a secretaria che pideu que dirades varios nomes para a mesa de contratación e tal, e, bueno, eu creo que en eso distedes os datos para a mesa de contratación e para Comisión de Contas, pois os distedes ahora mismo. Entonces,
Eu non teño problema en chamarvos as veces que faga falta, en sentarme con vos as veces que faga falta. Eu que si me gustaría que me dirades un teléfono de contacto, si é da portavoz, si é de Jesús, de calquer concejal que sexades, me dades os vosos teléfonos, eu vos vou chamar as veces que sexa necesario para o que sexa necesario. A mí me gustaría que vos estedes ao tanto de todo o que pase no Concello, me gustaría que participarades dos actos do Concello, me gustaría que se ven un presidente da Xunta non me entere ao día seguinte pola prensa, eu espero avisarvos antes, e me gustaría que se ven un conselleiro, pois tamén vos estedes enterados. Hasta agora, na legislatura anterior, non foi así. Entonces, eu creo, non fai falta ir lonxe, non fai falta ir lonxe. A mí me gusta ver en Betanzos que ven un conselleiro ou ven calquera autoridade a Betanzos e vexo a todos os portavoces de todos os grupos recibindo esa autoridade. Porque quen recibe esa autoridade, sexa do color político que sexa, é a corporación municipal. E a mí me gustaría, se ven calquer visita institucional, salvo cuestión de urgencia sobrevenida ou que sea imposible por cualquier cuestión, me gustaría que estuvera representado o Grupo Popular. Me gustaría. Calquer visita institucional. Outra cousa é cando sexan actos políticos de partido e tal, que iso é distinto. Pero visitas institucionales me gustaría que estuvera o Grupo Popular. Vos non fixestedes eso. Non fixestedes. Vamos a ver. Eu creo, Jesús, eu creo no, que hai que clarificalo moi ben. Vamos a ver. Cando ven aquí o presidente da Xunta, ou ven o presidente da Diputación, ou ven un conselleiro, a ver, ti me invitas ao Grupo Popular ou outros grupos. Estábamos nun grupo de goberno onde nós non tiñamos a alcaldía. Eso xa primeiramente. Entonces, non podes facer reproches a todos os grupos políticos, a todos os políticos. E do que eu sepa, o presidente da Xunta non veu nesta legislatura aquí. Home, estuvo no Cancelo. Estuvo no Cancelo, Jesús. Esta legislatura estuvo no Cancelo. Pero é un acto que non é noso, Manolo. É un acto que é da Consellería co Cancelo. Non é un acto noso. E vos estabades e nós non estábamos. No, a nós... Vos estabades e nós non estábamos. Vamos a ver. Nin é unha invitación do Concello, nin foi unha invitación á corporación. Bueno, eu creo que... Entonces, eu creo que isto queda claro. Pero hai que clarificar. Me parece... me gusta que o clarifiques, pero me parece tamén... Son pequeñeces, pero hai que clarificar. Pero non é unha pequeñez que ahora trates que botes balos fora sobre unha persona que non está presente. Eso non é unha pequeñez. Non me parece correcto, nin me parece digno. Non me parece correcto ni me parece digno, porque que digas que ti non estabas na alcaldía, estás reprochando a unha persona que non está presente, estás reprochando algo que creo que vos tedes responsabilidade neso. Vos tedes responsabilidade neso. Deme algún acto desde o goberno que non... Aquí viñeron conselleiros, viñeron... Que conselleiros? Hombre, Etel Vázquez veu por aquí. Le tamén veu o presidente da Diputación. Pero non en actos oficiales. Pero non en actos oficiales. Como que non actos oficiales? E logo da consellería é un acto oficial. Invitado por o Grupo Popular. Bueno, é igual. Eu creo que cando... Hai que deixalo... Eu decidime a quen persona de vos chamo, cando teña algunha cousa que decirvos. Se queredes chamo a Ana, chamo a ti, vos decidime cal vai ser o interlocutor a quen eu teño que chamar. Porque eu que non quero chamar a alguén, pois que me diga que non sei que. Entón, vos decidime, por favor, se chamo o portavoz, chamo a Jesús, chamo a Josefina ou chamo a Agustín. Decidme a quen, eu chamo as veces que faga falta. Nos comunicaremos por correo, por WhatsApp, por teléfono, o que faga falta. Repito e reitero o que dixen antes. Polo tanto, esta proposta que era a mesma que se leva aprobando desde fai varios anos, a mesma cuantía aos grupos políticos, e que tamén creo que hai que aclarar que esta proposta é, dado que nas instalacións do Concello non hai espacio para que os grupos políticos teñan locales, como exixía a lei, pois o que se pretendía con isto era suplir esa carencia de espacio físico dos grupos políticos para que puderan alugar un local fora das instalacións do Concello. E iso é o que estamos justificando, e creo que vos tamén estabades justificando con gastos de alquiler, de aluguer, e nós tamén estamos justificando con gastos de aluguer. Pois se trata un pouco disso, de compensar eso, que nadie pense que é para que os partidos políticos se enriquezcan, ni moito menos, que simplemente para que poidan facer as súas funcións fora do Concello, nun local que o Concello non pode prestar pola falta de espacio. Dito todo isto, se vos parece, procedemos a votar. Votos a favor? Bueno, entón se aproba por unanimidade dos presentes. Pasamos a
O punto número 9, proposta para aprobación se procede de asignación económica por asistencia ás sesións e órganos colexiados dos que formen parte os concelleiros da corporación. Vai a dar lectura á secretaria, quero fazer un matiz. Os órganos colexiados se refiere aos órganos colexiados do Concello, non cando vamos a unha reunión a un órgano colexiado fora, como antes se citou aí unha serie de órganos nos que formamos parte. Por esos órganos non se cobra ningún tipo de remuneración nin dieta. Isto é para os órganos colexiados do Concello, que vai ler a proposta da secretaria. Pues como muy bien dijo el alcalde, única y exclusivamente se van a cobrar asistencias por los 3 órganos que vamos a decir ahora. Y serían únicamente tamén aquellos concelleiros ou concelleiras da corporación que non teñan dedicación exclusiva nin dedicación parcial, e sería polas asistencias á sesión do Pleno Municipal 80 euros, pola asistencia á sesión das comisiones informativas 80 euros e pola asistencia á sesión da Xunta de Goberno Local 80 euros. Autorizar e dispoñer o gasto con efectos dende a súa aprobación con cargo a aplicación orzamentaria 912-230 do vixente presupuesto municipal y publicar íntegramente el acuerdo que se adopte en el Boletín Oficial de la Provincia, no tabuleiro de anuncios en la sede, no portal de transparencia. Bueno, Ana. Votaremos a favor, porque son las mismas asistencias que había. Pero quería preguntar si hay algún error en este punto, porque en la anterior legislatura habíamos acordado por unanimidad reducir al 50% el importe de las asistencias si coincidían 2 de esas comisiones el mismo día. ¿Esto se va a mantener? Sí. Vale, Sí. de acuerdo. É dicir, se hai 2 sesións que se celebren no mismo día, pois non se cobrará por un. Se cobrará el 50%. Sí, sí. Se non está explícitamente aquí, se fai unha... Si, eu creo que non estaba no anterior tal, pero bueno, que conste en acta que a vontade de todos é que se cobre a mitad. Creo que están bases de ejecución del presupuesto. Sí, en caso de que no estuviera, lo recojo en el acuerdo. Sí, pero no acordo do pleno, eu creo, se estades de acordo, metémolo no acordo do pleno, é dicir, se hai 2 sesións no mismo día, pois se cobraría solo por unha sesión. Por una sesión y el 50% de la otra, dijiste. No, solo por una. Solo se cobraba por unha sesión. Solo una, ¿no? Se cobraba una sesión. Una sesión. Se cobraban las 2 al 50%, que viene saliendo una. Vale. Se cobraba unha sesión. Yo creo que están bases, lo comprobamos. En caso de que no esté, lo recogeríamos. ¿Vale? Sí. No, senón que quede en acta que estamos de acordo. Sí, eso recoge. Votamos entonces. Votos a favor. Se aproba por unanimidade. Bueno, entonces ahora pasamos a siguiente parte da sesión. Hasta de agora había puntos que eran de propostas de aprobación de pleno. En este caso ahora puntos nos que se dá conta. Se dá conta, o punto número 10 é dar conta, é dicir que non está sometido a votación, dación de conta ao órgano plenario da constitución dos grupos políticos municipais, así como dos seus integrantes, portavoces e suplentes. Secretaria vai dar lectura. Bueno, los 2 grupos políticos son el PSOE de Miño, PSG-PSOE de Miño y el Partido Popular de Miño. Ambos los 2 presentaron los escritos en tiempo y forma y están legalmente constituidos. Los grupos del PSG-PSOE de Miño serían, los concelleiros serían Manuel Vázquez Faraldo, María Catalina Morado Fariña, Emma González Álvarez, José Manuel Pantín Morado, Yolanda Bello Pérez, Agustín Sanz Cajo, Elena Laje Suárez, Santiago Gómez Beade, Marina Varela Laje. Y la portavoz o voceira es Emma González Álvarez y los suplentes por este orden serían Catalina Morado Fariña, don José Manuel Pantín Morado, doña Yolanda Bello Pérez, don Agustín Sanz Orcajo, doña Elena Laje Suárez, don Santiago Gómez Beade y doña Marina Varela Laje. Y los integrantes del Grupo Popular serían Jesús Veiga Sabín, Josefina Romeu Pérez y José Agustín Andrés, Ana Isabel Picos Freijomil. La voceira portavoz sería Ana Isabel Picos Freijomil y como suplentes por esta orden serían Jesús Veiga Sabín, José Agustín Andrés. Jesús Veiga Sabín primero y solo José Agustín Andrés. Fina no figura como suplente. Bueno, nada, isto dar conta, que este todo o mundo informado. O seguinte punto para dar conta é o punto número 11 do orde do día, dación de conta ao órgano plenario do nomeamento dos membros da Xunta de Goberno Local, periodicidade e funcións delegadas pola alcaldía.
señora secretaria. Bueno, el primer punto do decreto, que vamos a pasar los antecedentes, que sería una reiteración de los artículos, sería el primer punto, constituir a Xunta de Goberno Local como órgano colexiado municipal de carácter decisorio e deliberante que estará integrada por los siguientes concelleiros e concelleiras da corporación. Presidente, don Manuel Vázquez Faraldo. Vogais, dona María Catalina Morado Fariña, dona Emma González Álvarez, dona Yolanda Bello Pérez e don Agustín Saz Orcajo. A Xunta de Goberno Local terá asignadas as seguintes atribucións: asistencia permanente á alcaldía no exercicio das súas atribucións, e as atribucións que a alcaldía lle delega son as seguintes. En materia de recursos humanos, aprobación da oferta pública de emprego de acordo con orzamento, aprobación das bases de selección de personal e para os concursos de provisión de puestos de traballo, agás a determinación da composición dos tribunales de selección e as comisiones de valoración que se efectuarán por resolución da alcaldía. A distribución das retribuciones complementarias que non sexan fixas e periódicas. En materia de xestión económico-financeira e contratación, a devolución das garantías constituídas en metálico a vale das máis formas a gasas relativas aos expedientes de contratación. A aprobación dos pregos de cláusulas administrativas particulares e de prescripcións técnicas, así como as adxudicacións para levar a cabo a contratación de obras, servicios, suministros, etc., que sexan competencia da alcaldía por importe superior a 30.000 euros en obras e 6.000 euros en servicios ou suministracións. As concesións de toda clase a celebración de contratos privados, sexa cual fora o seu importe, que sexan competencia da alcaldía. En materia de urbanismo, as aprobacións dos instrumentos de planeamento e desenvolvimento do planeamento xeral expresamente atribuídas ao Pleno, así como dos instrumentos de xestión urbanística e dos proxectos de equidistribución. A concesión ou denegación de licencias urbanísticas e de actividades, así como súas modificacións, agás que as leis sectoriales o atribúen expresamente ao Pleno, os acordos relativos ás comunicaciones previas tanto de obra como de actividade e as resolucións de declaración de ruína. En materia de responsabilidade patrimonial, a resolución das reclamacións de responsabilidade patrimonial. En materia de patrimonio, adquisición de bens inmuebles e derechos sujetos á legislación patrimonial, cuando o presupuesto base de licitación non supera o 10% dos recursos ordinarios de orzamento ni un importe de 3 millones de euros, así como allanamiento do patrimonio cando o seu valor non supera a porcentaxe nin a cuantía indicadas. En materia de subvencións, a aprobación das bases reguladoras das subvencións de concurrencia competitiva que sean competencia da alcaldía e a súa concesión. En materia de servicios sociales, o otorgamento das tarxetas de aparcamiento para persoas de mobilidade reducida. As atribuciones delegadas teránse que exercer por a Xunta de Goberno Local nos termos e dentro dos límites desta delegación. Os acordos que se adopten por delegación entenderánse ditados por esta alcaldía como titular de la competencia originaria, a quien se terá que mantener informado de exercicio de delegación e serán inmediatamente executivos. Esta delegación non quedará revogada polo simple feito de producirse un cambio na titularidade da alcaldía ou na composición da Xunta de Goberno Local. A revogación ou modificación da delegación haberá de dotarse coas mesmas formalidades que as exigidas para o seu otorgamiento. Revogar con esta data as designación de representantes adoptadas con anterioridade e consonte ao disposto no artigo 112 do ROF, a Xunta de Goberno Local celebrará a sesión constitutiva dentro dos 10 días seguintes a data de nomamento de sus membros. A Xunta de Goberno Local celebrará as sesiones ordinarias todos os venres de cada semana ás 13 horas. De non reunirse cuoro suficiente ou de ser efectivo o día sinalado, celebrarase en segunda convocatoria o seguinte día hábil. Notificar o presente decreto personalmente aos designados a efectos de súa aceptación, entendéndose a súa situación se no prazo de 3 días hábiles dende a recepción de dita notificación non se poñeran a mesma de forma expresa, e publicar íntegramente o decreto no BOP sin perjuicio da súa efectividade a partir do día da data e dar cuenta ao Pleno do Concello desta resolución na primeira sesión que celebre. Bueno, pues Estos son as competencias da Xunta de Goberno, o nomeamento e a periodicidade das súas sesións. Agora pasamos a dar conta da punto número 12 da orde do día, que é da dación de conta ao órgano plenario do nomeamento dos titulares das tenencias da alcaldía. Vamos a ver. No, acabamos ahora. Lo que pasa es que tiene como eco. Bueno, vamos a nombrar como tenientes de alcalde do Concello de Miño aos membros da Xunta de Goberno Local que a continuación se relacionan. Primeira teniente de alcalde, dona María Catalina Morado Fariña. Segunda teniente de alcalde, dona Emma González Álvarez. Terceira teniente de alcalde, doña Yolanda Bello Pérez. Cuarto teniente de alcalde, don Agustín Saz Orcajo. Os tenientes de alcalde nomeados e os tenientes
e as tenientes de alcalde nomeadas logo da súa aceptación do seu cargo corresponden en cuanto tales sustituir ao alcalde na totalidade de sus funciones e pola orden de su nombramiento nos casos de ausencia, enfermedad ou impedimento que imposibilita este para o exercicio das súas atribuciones. Notificar o presente decreto personalmente a las personas designadas aos efectos de su coñecimiento, entendiéndose a súa actuación se no plazo de 3 días hábiles desde a recepción da devandita notificación nos opoñen a mesma de forma expresa, e publicar o presente decreto no boletín sin perjuicio da súa efectividade a partir do día da data e dar cuenta ao Pleno do Concello desta resolución na primeira sesión que celebre. Bien, pasamos ao punto número 13, que é dación de conta ao órgano plenario da creación das áreas de goberno municipais. Si, este sí, por sí. Descanso. Bueno, a Alcaldía, en uso das atribucións que lle confire o ordenamento xurídico, resolve, primeiro, crear as seguintes áreas de goberno local que poderán ser obxecto dunha delegación xenérica nos termos do artigo 43.3 do Real Decreto 2568/86 de 28 de novembro e que corresponden aos correspondentes sectores de actividade. Primeiro, área de Economía e Facenda, Seguridade Cidadá, Protección Civil, Novas Tecnoloxías e Sociedade Digital. En materia de Economía e Facenda ocuparase esta área en materia de gastos, da xestión orzamentaria do Concello, seguimento e control dos orzamentos, xestión económica e financeira da Administración. En materia de ingresos, recursos económicos do Concello, xestión tributaria de recaudación, política fiscal, preparación de ordenanzas fiscais e estatística. No eido da Seguridade Cidadá e Protección Civil corresponde a xestión da Seguridade Cidadá, Protección Civil e Policía Local. No eido das novas tecnoloxías e sociedade digital corresponde a xestión das políticas municipais tendentes á súa implantación completa ás exixencias das novas leis de procedimento e achega aos veciños, as plataformas de tramitación electrónica, a sede electrónica municipal, impulso do uso da administración electrónica e implementación das TIC, tecnologías de información, de xeito transversal. Segunda área, área de educación, cultura, comunicación, participación cidadá, transparencia e igualdade. No eido da cultura e da educación corresponde a xestión das políticas municipais de cultura, lingua e ensino, programación de actividades culturais de todo tipo, infraestructuras culturais, programas de educación complementaria. En materia de comunicación e participación cidadá, o obxectivo principal é acercar a administración municipal ao cidadá, creando e adoptando as vías de comunicación e os mecanismos necesarios para escoitar o que a cidadanía queira transmitir, co fin de contribuir a mellorar a política municipal e a xestión dos asuntos políticos. No eido da transparencia corresponde a actualización dos datos contidos no portal de transparencia do Concello de Miño, na páxina web e nas redes sociais municipais. En materia de igualdade, esta área ocuparase de traballar a favor da igualdade real e efectiva de mulleres e homes. Supón a implicación de todas as áreas municipais e que na planificación, elaboración e avaliación de todas aquelas accións, programas e políticas que desenvolvan teñan sempre presente o enfoque de xénero, isto é, analizar a realidade tendo en conta a variable sexo e as diferentes condicións, situacións e necesidades das mulleres e homes. Terceira área, área de atención ao cidadá, urbanismo e réximen interno e persoal. En materia de atención ao cidadá, corresponde a política de información ao cidadá, favorecer a democracia participativa, coordinar actuacións en beneficio da cidadanía e xestionar avisos, queixas e suxestións da poboación. Esta área comprende no eido do urbanismo a xestión urbanística, a execución do planeamento, expropiacións por razón de urbanismo, políticas municipais de dotación de solo para vivendas sociais, promoción de vivendas sociais, licenzas urbanísticas de todo tipo, comunicacións previas, licenzas para o exercicio de actividades e comunicacións previas de actividade, expedientes de disciplina urbanísticas. No eido do réximen interno e persoal, a xestión dos recursos humanos do Concello, os aspectos relativos á organización do Concello, métodos de traballo e instruccións correspondentes, agás as relacións cos representantes dos empregados públicos e mesa xeral de negociación. Cuarta área, área de servicios sociais, benestar, emprego, turismo, deporte, promoción económica e tecido asociativo. En materia de servicios sociais corresponde a esta área a xestión dos programas de servicios sociais municipais, detección ás situacións de marxinación e exclusión social, medidas de integración social, política de inmigración, atención á terceira idade, axuda no fogar, voluntariado e seguimento da Escola Infantil Municipal. En materia de turismo, corresponde a promoción e difusión turística do municipio, cidade como destino turístico nos mercados nacionais e estranxeiros, na que as súas máximas referencias son a riqueza patrimonial, as tradicións, a gastronomía local, os recursos paisaxísticos, os recursos turísticos, etc. No eido do deporte corresponde a xestión das políticas municipais de programación de actividades e infraestructuras deportivas de ocio, participación xuvenil, planificación e promoción da ocupación do tempo libre, así como apoio aos clubes deportivos.
No eido da promoción económica corresponde a esta área a xestión de plans de formación de outras administracións públicas, programas de cooperación en materia de emprego de outras administracións, a xestión das políticas municipais tendentes á dinamización e potenciación da vida económica local, comercio, hostalería, emprendemento e xentes económicos, as políticas municipais en materia de industria e fixación dos obxectivos para a promoción de actividades económicas do Concello, as relacións cos agentes sociais na procura de políticas integrais de desenvolvemento e fomento de actividades económicas. En materia de tecido asociativo, corresponde a esta área informar, asesorar, colaborar e promover o tecido asociativo do Concello. A quinta área. Área de obras, infraestructuras, contratación, medio ambiente, zonas verdes, praias e servicios xerais. No eido ás obras públicas correspóndelle a esta área o seguimento das obras públicas municipais, dos investimentos en conservación de edificios e equipamentos públicos, mesmo planificación dos pequenos investimentos nas materias indicadas. Tamén correspóndelle as competencias en materia de limpeza viaria, roces e limpeza de edificios públicos. No eido das infraestructuras corresponde a esta área o seguimento da execución dos diferentes plans de obras, xa sexan autonómicos ou provinciais, e dos plans de investimentos nas parroquias do Concello, incluída a mobilidade e seguridade viaria na rede municipal. En materia de contratación, esta área asume a xestión dos procedementos de contratación do Concello. No eido do medio ambiente corresponde a xestión das políticas municipais de medio ambiente, sensibilización e fomento da conciencia medioambiental, políticas transversais de sostenibilidade medioambiental, planificación de espazos públicos e redefinición dos espazos públicos existentes, e os expedientes administrativos relacionados con este área. No eido dos servicios xerais, zonas verdes e praes, corresponde a esta área o mantemento dos servicios básicos municipais de iluminación pública, abastecemento de auga e saneamento, acometidas, recollida de residuos sólidos urbanos, incluíse o mantemento e conservación de vías públicas, praias, parques e xardíns. Segundo, corresponderá á Alcaldía a coordinación do funcionamento das áreas municipais, así como a resolución das cuestións que xurdan en torno á adscripción a unha área determinada dunha concreta materia. Terceiro, a presente resolución será efectiva dende o día seguinte á data de asinatura do presente decreto, que foi o día 8 de xullo. E cuarto, dar conta ao Pleno desta resolución na primeira sesión que se celebre, que é hoxe. Bueno, estas son a creación das áreas, como antes dicía, son 5 grandes áreas, como vistedes, con un contenido bastante extenso. Entón, o que se fixo é dar unhas delegacións especiais ao resto de concelleiros que non están na Xunta de Goberno para que colaboren en desenrolar determinados servicios destas áreas. Que iso é o punto número 13, dación de conta ao órgano plenario da creación das áreas de goberno, que é o que acabo de decir, e ora, dación de conta ao órgano plenario do nomeamento dos concelleiros delegados en funcións que se delegan. Entón, aquí efectuamos a favor dos señores logo de ver que por decreto da Alcaldía 536/2019 crearon as áreas de goberno, que acabo de citar ahora mismo, en uso das competencias de Dirección de Goberno e de Administración Municipais do artigo 21 da Lei 7/85, reguladora das bases de réxime local, a área de Economía e Facenda, Seguridade Cidadá, Protección Civil, Novas Tecnoloxías e Sociedade Digital será responsabilidade da Alcaldía. De conformidade coas atribucións que me confiren os artigos 23.4 da Lei 785, reguladora das bases de réxime local, e os artigos 43 e 44 do Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das entidades locais, e co fin de conquerir unha maior celeridade e eficacia na xestión municipal, pola presente resolvo. Primeiro, efectuar a favor dos señores concelleiros membros da Xunta de Goberno Local as seguintes delegacións xenéricas correspondentes ás áreas ou materias que se relacionan. A dona María Catalina Morado delégaselle a área de Educación, Cultura, Comunicación, Participación Cidadá, Transparencia e Igualdade. A dona Emma González Álvarez delégaselle a área de Atención ao Cidadá, Urbanismo e Réxime Interno e Personal. A dona Yolanda Bello Pérez delégaselle a área de Servicios Sociais, Benestar e Emprego, Turismo, Deporte, Promoción Económica e Tecido Asociativo. A don Agustín Sanz Orcajo delégaselle a área de Obras, Infraestructuras, Contratación, Medio Ambiente, Zonas Verdes, Praes e Servicios Xerais. Segundo, as delegacións xenéricas, acordadas no apartado anterior, a prol dos concelleiros membros da Xunta de Goberno Local, suxeitaranse ao seguinte réxime xurídico. As facultades que se delegan son todas as que sexan de competencia da Alcaldía, Presidencia, comprendidas dentro destes servicios, das indelegables, segundo o artículo 21.3 da Lei 7/85 de abril, as delegadas da Xunta de Goberno ou atribuídas expresamente a outros órganos de goberno do Concello e abarcará a facultade de dirixir os servicios correspondentes e xestionalos en xeral, incluindo a facultade de resolver mediante actos administrativos que afecten a terceiros. Agás, a incoación dos expedientes con contido económico por importe superior a 3.000 euros. Os de importe superior a 3.000 euros están reservados na Alcaldía. O ámbito de actuación a que se refire esta delegación será correspondente a todo o término municipal e comprenderá a área obxecto de delegación, surtindo efectos dende a data do presente decreto, que foi o 8 de xullo. O exercicio das facultades por delegación deberá facerse constar nas resolucións que se editen de conformidade co disposto no artigo 94 da Lei 40/2015.
A Alcaldía poderá revogar en calquera momento as delegacións efectuadas, seguindo as mesmas formalidades aplicadas para outorgalas. Tamén poderá abogar en calquera momento a competencia delegada de acordo co que dispón o artigo 10 da Lei 40/2015. No caso de ausencia, vacante, enfermidade ou calquer outro impedimento dos concelleiros delegados, esta alcaldía asumirá directo ou automáticamente as competencias delegadas, como titular da competencia orixinaria, entendéndose a estes efectos exercitada a potestade de avocación en base á presente resolución, sin necesidade dunha nova resolución expresa nese sentido. Corresponderá á Alcaldía resolver as posibles dúbidas que se formulen en relación coa aplicación desta resolución. Notificar a presente resolución aos concelleiros afectados entendéndose aceptada a competencia delegada se no prazo de 3 días hábiles dende a recepción da dita notificación non se opoñen á mesma. Terceiro, conferir de conformidade co disposto no artigo 43.5 e 5 do Real Decreto 2568/86 as seguintes delegacións especiais a favor dos seguintes concelleiros que se relacionan a continuación para os servicios que igualmente se sinalan. Primeiro, conferir delegación do Servicio Turismo, Deportes, Promoción Económica e Tecido Asociativo integrado na área de Servicios Sociais, Benestar, Emprego, Turismo, Deporte, Promoción Económica e Tecido Asociativo a don José Manuel Pantín Morado. Segundo, conferir a delegación do Servicio Medio Ambiente, Zonas Verdes, Praias e Servicios Xerais integrado na área de Obras, Infraestructuras, Contratación, Medio Ambiente, Zonas Verdes, Praias e Servicios Xerais a dona María Elena Laje Suárez. Terceiro, conferir a delegación do Servicio Novas Tecnoloxías e Sociedade Digital integrado na área de Economía, Facenda, de Seguridade Cidadá, Protección Civil, Novas Tecnoloxías e Sociedade Digital a don Santiago Gómez Beade. E cuarto, conferir a delegación do Servicio de Igualdade, área de Educación, Cultura, Comunicación, Participación Cidadá, Transparencia e Igualdade a dona Marina Varela Laje. Cuarto, as delegacións especiais efectuadas no apartado anterior entenderánse conferidas como delegacións da Dirección Interna dos Servicios, pero non incluyen a facultad de resolver mediante actos administrativos que afecten a terceiros. O ámbito de actuación a que se refiren as delegacións será correspondente a todo o término municipal. Os concelleiros ou as concelleiras responsables directos das áreas correspondentes terán a facultade de supervisar a actuación dos concelleiros con delegacións especiais integrados nas súas áreas respectivas. Terceiro, notificar a presente resolución aos concelleiros afectados entendéndose aceptada a competencia delegada se no prazo de 3 días hábiles dende a recepción da dita notificación non se opoñen á mesma. Quinto, publicar o presente decreto no BOP sen prexuízo da súa efectividade a partir do día seguinte á data de asinatura do presente decreto e dar conta ao pleno do Concello desta resolución que o que hoxe estamos facendo. Bueno, non sei se algún concelleiro quere comentar algunha cousa con respecto a este pleno e se non, pois damos por levantada a sesión. Moitas gracias a todos por estar, gracias aos asistentes. Perdonade o calor, pero se abrimos a ventana é peor, o sea que, bueno, se levanta a sesión. Moitas gracias. Boas tardes.